O 9 de novembro de 2025 formouse unha cadea humana ao longo da ponte do Encoro de Porto de Mouros. É unha mostra máis do rexeitamento da cidadanía fronte ás políticas extractivistas apoiadas pola Xunta de Galicia. É un chamamento para mantermonos alerta ante os intentos que se están levando a cabo para sacar adiante determinados proxectos. ¡Aquí no! ¡Aquí no tampoco! ¡Aquí no! ¡Aquí no tampoco! ¡Aquí no! Foi unha convocatoria conxunta entre a plataforma Aulloa Viva, que lidera a loita contra a implantación do proxecto da macrocelulosa de Altri en Palas de Rei, e que convocou unha marcha a partir da igrexa de San Ramón de Porto de Mouros. Doutra banda, a plataforma veciñal Mina de Touro o Pino Non mobilizou outro numerosísimo grupo de cidadáns para saíren dende a fervenza das Hortas en Don Bodán. Ambos os grupos confluirían na ponte do Encoro. O obxectivo cumpriuse sobradamente. E pouco despois do mediodía, unha enorme cadea humana, formada por centos de persoas concienciadas na defensa do seu futuro, atravesaban o Encoro. Pero realmente hai motivos para a protesta? No caso do proxecto de Altri Smartia, abonda cunha rápida ollada ao Encoro. As previsións climáticas auguran para o futuro un radical empeoramento cunha escaseza cada vez maior de choivas e unha drástica elevación das temperaturas. Nesta altura do mes de novembro, o Encoro estános a dicir claramente que non hai auga, e o proxecto de Altri necesitaría alrededor de 46 millóns de litros por día, sen esquecer que a concesión do Encoro remata en moi poucos anos. A isto temoslle que engadir a contaminación do Ulla ata a súa desembocadura na ría da Arousa, a plantación excesiva de eucalipto, a contaminación ambiental, etc. No caso da mina de Touro o Pino, a empresa Cobre San Rafael pretende a reapertura da mina de cobre a ceo aberto, cando xa lle foi rexeitada en 2020 en base a unha declaración de impacto ambiental moi negativa, que contemplaba as fortes implicacións para o territorio, a auga, a actividade económica, etc. A día de hoxe, malia levar máis de 7 anos parada, segue a contaminar o medio, tal como se pode observar na zona do humedal reactivo. As augas seguen o seu curso, espallando a contaminación. De implantárense, ambos os proxectos beneficiarían a grupos económicos e empresas foráneas. A nós, quedaríanos a contaminación, o previsible deterioro da saúde de moitos milleiros de persoas, o esgotamento dos nosos recursos naturais, como a auga, e o estrago inflixido ao territorio. Con noso ecosistema. Expúlsannos das nosas terras e acaban cos nosos recursos. 46 millóns de litros de auga ao día. Galicia non precisa nin pasteiras nin minas, e así debemos manifestalo e exixir unha reordenación do territorio que poña en valor os nosos recursos de maneira sostible, con empresas medianas e pequenas que teñan o seu interese en Galicia e que sexan motor dunha economía baseada na distribución da riqueza entre o conxunto da poboación. Por iso, estamos todos e todas convocadas o próximo día 14 de decembro para encher unha vez máis a Praza do Obradoiro cantas veces faga falta para berrarlle á Xunta que non queremos un modelo de país industrializado por empresas foráneas que hipotecan o noso futuro e o das vindeiras xeracións de galegas e galegos. Tomade boa nota. O 14 de decembro temos unha cita ineludible en Compostela, porque a loita final témola que gañar.